Grazas, presidenta. Bo día a todas e a todos. A falta de vontade real da Xunta de Galiza para apostar por unha administración transparente queda patente na negativa a aceptar que o Plan Xeral de Mellora dos Servicios Públicos sexa debatido e aprobado por este Parlamento previa a súa aprobación polo Consello da Xunta. Tampouco poderá exercer o Parlamento a súa función de control sobre o gao do cumplimento do plan, xa que non se admita a súa remisión para o debate parlamentar. É dicir, pretendes aprobar unha lei de garantía de calidade dos servicios públicos e a boa administración, sen contar coa participación de todos os grupos parlamentares, ata no relacionado precisamente coa mellora da calidade dos servicios públicos. Así, no proxecto de lei non se recollen métodos de acceso e control por parte da cidadanía dos contratos entre a administración e as empresas privadas. Debería aplicarse e estar accesibles á cidadanía, sobre todo os contratos de administración, coa súa justificación, importe, duración, modificacións, etc. Para garantir a transparencia no funcionamento da administración pública, o primeiro é crear os medios necesarios para que a cidadanía teña un acceso de xeito doado áxil a toda a información sobre o uso do diñeiro público. Pero, sobre todo, a cidadanía ten dereito a acceder á xustificación dos cartos públicos que reciben empresas privadas, a xustificación da necesidade de dita privatización, ao control que ditos cartos públicos son empregados no obxecto da contratación e cumprindo os estándares de calidade establecidos na mesma. Como levo dito, hai varias razóns obxectivas para votar en contra deste proxecto de lei. Pero, por se aínda non foran suficientes, o Partido Popular pretende, a través do artigo 37 deste proxecto de lei, para todos os servicios públicos que se presten, independentemente da modalidade na que se presten, en ausencia de asientes de autoridade, o personal encargado da explotación do servicio poderá adoptar as medidas necesarias para a utilización do servizo. Non sei se con isto está o PP pretendendo converter os empregados, empregadas públicos e os traballadores e traballadoras das empresas concesionarias da explotación dos servicios públicos en pseudopolicías. A Administración debe velar polo uso racional dos cartos públicos. Por iso debe, dentro da súa labor inspectora, comprobar que os cartos das concesións e contratos administrativos non teñen por obxecto o sobrelucro do empresario en deterioro da calidade do servicio. É dicir, a Administración galega ten a obriga de impedir que os cartos públicos sirvan para que empresarios como o señor Silveira Martín presenten beneficios empresariais superior aos 11 millóns de euros do lucro producido polos recortes de dereitos laborais e de calidade asistencial levados a cabo con cartos públicos. Tamén este proxecto de lei reflicte o mesmo oscurantismo co proxecto de lei de emprego público en canto a establecer mecanismos que garantan a total transparencia na selección do personal directivo e de alta dirección, así como referido á retribución dos altos cargos. Presenta o Partido Popular un proxecto de lei que se limita a recoñecer dereitos, pero que fuxe do compromiso de garantir ditos dereitos. Igual que sucede no proxecto de lei de emprego público, a Xunta volve a deixar fora deste proxecto de lei os traballadores públicos dos sectores da educación, sanidade e xustiza. E se de traballadores públicos falamos, novamente, igual que sucede no proxecto de lei de emprego público, agora se négase outra vez calquera participación da representación legal dos traballadores e traballadoras, incluso no que se refire a súa formación, a elaboración dos manuais de procedimentos e a manual de acollida do persoal de novo ingreso. O Partido Popular debe entender que non hai democracia sen sindicatos. Coa súa maioría absoluta pode impoñer os seus criterios, polo que está claro que estamos ante unha omisión ideolóxica que intenta garantir a exclusión dos sindicatos das decisións da Administración galega cara a futuros posibles gobernos sin maioría. Como é ideolóxica tamén, ideoloxía tamén, facer constar que no caso de que a Administración opte pola resolución do contrato, o contratista terá dereito a ser compensado. Pero non fala nada sobre os traballadores e traballadoras da empresa contratista que perden o seu emprego. Que pasa con eles e con elas? É dicir, o Partido Popular volve a apostar pola indefensión da clase traballadora e a permisividade cos empresarios que incumplen a legalidade, superexplotan os seus traballadores e deterioran a calidade do servicio. De feito, o proxecto de lei recolle na avaliación do servicio de xestión indirecta que debe figurar informes sobre estándares de calidade do servizo e dereitos das persoas usuarias. Nada di do mantemento e calidade do emprego.
É reveladora, se alguén inda tivera algunha dúbida, a aposta da Xunta e do Partido Popular pola privatización dos servicios públicos, negándose a adquirir calquera compromiso de defensa dos mesmos. Chega a tal punto o afán privatizador da Xunta e do Partido Popular que o proxecto de lei non recolle a necesidade de ter que justificar o interese económico ou social da xestión privada. Por suposto, tampouco hai ningún mecanismo para garantir que dita privatización non vaya a supoñer un incremento do custe e un deterioro da calidade do servizo. Pero hai máis. O proxecto de lei recolle o dereito do contratista a subcontratar. Xa non se entende que é isto. A Administración necesita que as empresas contratistas fagan intermediarios con terceiros. Estas prácticas están a deteriorar a calidade dos servicios públicos co único objetivo de aumentar o beneficio das empresas contratistas. Estas empresas presentan ante a Administración ofertas tan baixas que impiden cumplir co servicio e co seu convenio colectivo, polo que despois buscan empresas máis precarias que realicen parte do servizo por menos custe. E como cabería esperar, tampouco este Parlamento recibirá ningún informe sobre a xustificación da necesidade da xestión privada ou sobre o control da calidade do servizo prestado e os seus custes. O proxecto de lei parece ser, sobre todo, destinado a garantir a simplicidade dos procesos de privatización ou xestión público-privada. Insiste en primar a estabilidade financiera sobre a garantía e calidade da sanidade, educación e servicios sociais, rexeitando calquera fórmula de financiamento vía impostos. Así que, seguindo a lógica, o proxecto de lei debería chamarse de dependencia da calidade dos servicios públicos en relación á estabilidade financiera. Segue a Xunta a insistir en provocar o deterioro dos servicios públicos esenciais, mentras fai propaganda electoral. O noso sistema sanitario público está colapsado, os profesionais desbordados e precarizados, os cidadáns privados do seu dereito á saúde. As manifestacións sucédense ao longo de todo o ano en reclamación duns servicios públicos de calidade polo fin do austericidio e das privatizacións, pero o goberno galego fai oídos sordos. Profesorado, economistas e multitude de expertos alertan do perigo que supón para o futuro os recortes no ensino e, sobre todo, no ensino obrigatorio. Pero o goberno tamén fai oídos sordos. É dicir, unha lei que só busca o beneficio fundamentalmente das grandes empresas contratistas, esas mismas que levan anos entregando diñeiro ao Partido Popular para súas campañas electorais. É unha lei que ven a xustificar precisamente toda esa corrupción, que non introduce ni unha sola medida para poder comprobar como se utiliza o diñeiro público polas empresas privadas concesionarias. Non hai ni unha sola medida para garantir a calidade real dos servizos públicos que realizan estas concesionarias, como tampouco hai ninguna medida para garantir a calidade do emprego, para medir o avance do emprego nas empresas concesionarias e tamén para acabar coa precariedade laboral. Polo tanto, é unha lei que só intenta xustificar e beneficiar as empresas concesionarias simplificando a privatización dos servizos públicos. Pero xa no colmo do insulto a intelixencia dos galegos e das galegas, volvemos a ver o rexeitamento que a Xunta de Galiza ou o Partido Popular teñen cara ao noso idioma. Na lei hai un rexeitamento total e absoluto a garantir a utilización e o emprego do idioma galego cos cidadáns como primeiro idioma para dirixirse aos cidadáns e as cidadáns galegos. Polo tanto, volvemos a ver ese auto-odio con o seu idioma que non se entende de ninguna maneira, máis alá que desde un punto de vista dun nacionalismo español que invade total e absolutamente o Partido Popular. A mí me gustaría saber, cando falara o Partido Popular, que me contestaran que lles pasa co idioma galego. Por que se negan a incluir como un principio de actuación dos servicios públicos galegos o fomento do noso idioma? Polo tanto, estamos falando dun proxecto de lei que vale como propaganda. Que entende a Xunta cando fala de boa administración?
¿Por qué esta ley leva un nombre tan xenérico? Boa administración. Según o proxecto de ley, unha boa administración, unha administración eficaz, imparcial, obxectiva e que actúe dentro do marco temporal establecido. Non fala nada dunha administración transparente, accesible, áxil, democrática, aberta á participación da cidadanía. Para garantir que a administración galega actúe dentro do marco temporal establecido, este proxecto de lei non establece períodos de tempo máximo para dar resposta aos cidadáns. E se o fai, estes son excesivamente dilatados, cando unha administración lenta é unha administración ineficaz. Exemplo desta falta de compromiso real coa cidadanía é que no referente ás queixas dos e das cidadáns non se compromete tempo de resposta. Este feito obriga a moitos galegos e galegas a recorrer a vía judicial por cuestións que poderían ser solucionadas vía administrativa. Porque tras a linguaxe de maquillaxe esconde esa falta de compromisos por parte dunha administración para facer unha administración realmente ao servicio dos cidadáns e cidadás, unha administración transparente, así e accesible. Non garante a igualdade no acceso a toda a cidadanía ao establecer tarifas para os trámites entre a administración e a cidadanía, xa que estas deberían estar cubertas vía impostos directos. Pode dicir a Xunta que os custes non superan unha determinada cantidade, pero certo é que hai persoas ás que hoxe calquera gasto extra, por pequeno que sexa, supoñe un problema. En algúns casos, máis parecen multas por mal comportamento que tarifas administrativas, como é o caso dos elevadísimos 10 euros que se deben aboar por non, para renovar a tarxeta sanitaria no caso de perda ou deterioro. Por iso, o establecemento de tarifas para acceder a certos trámites discrimina as persoas económicamente máis vulnerables. Pero non queda aí este proxecto de lei, sino que, ademais, converte a administración no cobrador do FRAC das empresas concesionarias ao recadar as débedas que as persoas usuarias do servicio manteñan coa empresa concesionaria. Polo tanto, outra vez vemos a unha administración o servicio única e exclusivamente dos intereses das empresas privadas, chegando a facer incluso de cobradores destas. Estamos, pois, ante unha lei que votaremos en contra porque non está dirixida nin a mellorar a calidade dos servicios públicos, nin a garantir a calidade do emprego, nin a garantir o cumplimento das condicións do contrato das empresas concesionarias e, polo tanto, este proxecto de lei contará con o noso voto en contra. Nada máis, moitas grazas. Grupo Parlamentario.